Aínda que as continxencias mariñas son, sobre todo, noticia no momento no que acontecen, tamén é certo que detrás de atención e hai unha situación destas características, hai un traballo previo, moitas veces silencioso, que implica a dotación de medios e a súa distribución ao longo da nosa xeografía e que implica o deseño e a aplicación dos protocolos necesarios para facer frente a estas continxencias. Ou incluso a determinación e disposición de medidas preventivas que evitan así que a continxencia teña lugar ou reducen, neste caso, os seus danos. Hoxe, precisamente, quixéramos falar sobre esta cuestión, sobre como prepararnos mellor frente aos riscos derivados do tráfico marítimo, frente aos riscos derivados das actividades industriais costeiras. Queremos falar de medidas que son pezas clave nese obxectivo de minimizar os impactos ambientais, económicos e sociais que poden producirse tras un episodio de contaminación mariña. Para dar resposta a estas eventualidades, o Goberno galego puxo en marcha no ano 2012 o Plan Territorial por Contaminación Mariña Accidental de Galicia. Co desenvolvemento do plan, por primeira vez na nosa comunidade, se abordaban estas posibles situacións. E se fai, ademais, de maneira conxunta e coordinada, independentemente da orixe terrestre ou mariña da vertedura ou da naturaleza do axente contaminante. Un plan que, como dixen, cumpre 4 anos e que, segundo a conselleira do Mar vén de anunciar, que será actualizado. Esta tarefa que, como imaginarán, non é doada, dado que implica a participación de múltiples departamentos da nosa comunidade autónoma e implica, ademais, a renovación do seu contido para incorporar as novedades legislativas e técnicas aparecidas no transcurso destes 4 anos. Por iso, as preguntas que lle queremos facer son: cales son as principais novedades que se pretende introducir no proceso de actualización de dito plan, que previsións existen en relación coa participación e a coordinación cos concellos litorais na resposta a este tipo de episodios contaminantes e que outras ferramentas de apoio foron implementadas os últimos 4 anos. Esperando a resposta do señor subdirector xeral, nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Gracias, señor Balseiro. Ten a palabra para dar resposta o señor Sexto Bermúdez. Señora presidenta, señorías, señor Balseiro, bons días a todos. Antes de entrar directamente a contestar as súas preguntas, permítame que faga un pequeno antecedente. Coa entrada en vigor co protocolo sobre sustancias nocivas e potencialmente peligrosas, conocido como OPRC-HNS 2000, e a mala experiencia acumulada, así como os avances tecnolóxicos, as melloras sabidas na loita contra a contaminación mariña, fixeron necesaria a revisión do marco xeral de actuación a nivel autonómico, co obxecto de mellorar a eficacia na resposta. Así, no ano 2012, o decreto que falaba vostede, o 155/2012 do 5 de xullo, regulou a estrutura e a organización do Plan Territorial de Continxencias por Contaminación Mariña Accidental da Comunidade Autónoma de Galicia. Con posterioridade, a organización estatal para facer frente a este tipo de episodios reestruturouse segundo o que establece o Real Decreto 1695 do ano 12 tamén, só que é do 21 de decembro, polo que se aproba o Sistema Nacional de Resposta ante a Contaminación Marina. Esta normativa establece a obriga de elaboración por parte das comunidades autónomas que teñan litoral de plans territoriales para integrar a súa resposta na actuación do Sistema Nacional de Resposta.
Na actualidade, por tanto, o novo escenario normativo, derivada da entrada en vigor do Sistema Nacional de Resposta e tendo en conta a obrigatoriedade, como moi ben decía vostede, que se establece no Plan Cangal, que unha vez transcurrido o plazo de 4 anos desde a súa aprobación, fai necesaria unha revisión do marco xeral de actuación a nivel autonómico ante un suceso, desgraciadamente, que pode ocurrir de contaminación mariña accidental co obxecto de adaptalo ao novo marco normativo. Xa entrando nas preguntas, cales son as principales novedades? Pois vamos a ver. A principal novedade que temos é unha de marco legal, que é adaptarnos ao novo esquema de organización centrado en torno ao Sistema Nacional de Resposta, co fin de permitir unha maior coherencia e cooperación das actuacións encadradas nos distintos niveles dos plans de contingencias, tanto nos plans locales de protección de ribeira, nos plans interiores marítimos, nos plans territoriais, nos plans nacionais e, incluso, se será o caso, nun plan internacional. Esta coordenación entre plans é moi importante para poder sacar o máximo proveito dos medios de loita contra a contaminación mariña dos que se dispoñen nas distintas administracións que poden actuar na nosa comunidade autónoma, dando así unha resposta coordinada que mitigue, a medida do posible, os efectos negativos que provocan os episodios de contaminación mariña accidental. Que previsións existen de participación e coordinación cos concellos de litoral? Xa no Plan Cangal, publicado no ano 12, introducíase a figura dos plans locais, por unha parte da cadena, son unha parte moi importante da cadena para facer frente aos episodios de contaminación. No Sistema Nacional de Resposta, na mesma línea, intégrase por primeira vez a nivel nacional a figura dos plans locais no nivel inferior de resposta, dentro do seu sistema terrestre, creando a obriga por parte das autoridades locais de elaboración dunhos plans de contingencia específicos dentro do seu ámbito municipal. Neste sentido, a adaptación dos plans locais á normativa estatal se prevé paralela e do plan de ámbito territorial. Os medios de documentación integrados no Plan Cangal apoian dita adaptación, elaboración e tramitación destes plans territoriales de ámbito local, así como a súa integración dentro do plan territorial da nosa comunidade autónoma. En relación a que ferramentas de apoio foron implementadas nos últimos 4 anos, pois temos que decir que o percorrido do actual Plan Cangal desde o ano 12 fixo especial fincapé na implantación de diferentes protocolos de resposta, na formación do personal involucrado e na detención das carencias que viñamos observando á hora de facer fronte a este tipo de episodios. A análisis das distintas actuacións de implantación contribuíron ao desenvolvemento de novas ferramentas, entre as que podía destacar, pois, en primeiro lugar, o estudio científico das medidas de resposta necesarias para os espazos con algunha figura de protección medioambiental. Neste estudo ten o seu máximo expoñente o desenvolvemento dun plan de contingencias para o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, que vai a introducirse no novo texto que estamos traballando para a renovación do plan territorial. Ao mesmo tempo, tamén temos que destacar a revisión, a tramitación e a aprobación dos plans de nivel inferior, que son os plans interiores e os plans locais, contando na actualidade con un protocolo de checklist que facilita e axiliza a labor da Administración Autonómica en relación con estes plans. Outro tema importante son os aspectos que tanto a nivel internacional, nacional como regional se estudian nas carencias que presentan os diferentes plans e a loita frente aos accidentes, nos que teñen intervenido sustancias químicas. É un tema que nos preocupa moito as sustancias químicas, o petróleo, só temos moi estudiado as sustancias químicas e ainda hai moito que traballar nese campo. Neste senso, xa digo, son numerosos os esforzos que se están facendo para traballar e mellorar a nivel tanto autonómico como nacional os protocolos de actuación, a adaptación dos medios,
a concienciación e incluso a formación do personal involucrado nestas labores de resposta á contaminación. Tamén temos que destacar o mantemento e actualizado da información, e é fundamental para poder contar no momento dunha emerxencia con esa información máis completa posible nese momento. Neste sentido, no último ano, fíxose unha actualización das bases de datos propias do Plan Cangal e tamén estánse introducindo novas tecnoloxías de xestión da información para poder poñer a disposición tanto dos xestores como dos integrantes de resposta a información que necesita cada un deles dun xeito adecuado ao momento e ao lugar en que se precise. No marco do Cangal, desenvolveuse o que se conoce como COP, o Common Operating Picture, basado en estándares internacionales que permiten unha gran axilidade na xestión da información necesaria para traballar durante... Vaya rematando. Rematei. Moitas gracias. Gracias, señor Sisto. Turno de réplica para o señor Balseiro. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor director xeral, por a súa resposta. Sabemos que é certo de queda todavía moito por facer, queda todavía un traballo duro por diante, pero creo que o obxectivo merece moito a pena. Merece tanto a pena porque se trata de protexer un dos tesouros que máis importantes desta terra, que é o noso mar, e todas as actividades a él asociadas. Creo, ademais, que ese enfoque de intensificar a colaboración cos concellos do litoral é especialmente necesario. Por varias razóns. Porque moitas veces os medios deses concellos actúan como unidades de primeira intervención e porque os concellos son os que mellor conocen e coñecen o seu terreo. Por iso que intensificar esa colaboración creo que é, ademais, acertada. O mar, que vamos a dicir, é un tesouro ambiental, un tesouro social, un tesouro laboral, cultural, que merece, sinceramente, todo o noso interés e que merece toda a súa protección. E se de algo nos ten servido catástrofes como a que vivimos non hai tanto tempo, catástrofes como a do Prestige, é para que nos sigamos esforzando para que eso non volva a ocorrer. Se algo nos ten servido ese tipo de catástrofes. E tamén pareceme moi interesante, e nos parece moi interesante ao noso grupo, o tema do voluntariado. O papel que xogan os voluntarios non profesionais nas tarefas de resposta. Era un ámbito que, como vostede sabe, ata a chegada do Goberno Popular non tiña o respaldo axeitado e parecenos importante. E tamén, en nome do Grupo Popular, e vostede tamén o dixo, faigo tamén un chamamento a todos os concellos para que avancen na elaboración dos plans locais, a implicar a todos na loita contra a contaminación mariña accidental, na protección da Galicia azul e dos recursos que esta proporciona. Agardamos que cando este plan esteña actualizado, nós, ou quen lle corresponda, porque xa sabe que estamos en época de eleccións, se poida estudiar máis polo miúdo o seu contido. Digo, nós ou quen lle corresponda. Non dixen nada que creo que pudera ser susceptible de ningunha crítica ou resposta. Remate, señor Balseiro. Para eso é a democracia e cada 4 anos pois hai a posibilidade de renovar como de diputado ou de non renovar. E dixen nós ou quen lle correspondera. Se alguén se sinteu molesto por este tema, pois pido disculpas, pero non creo que fora motivo. Home, uns teñen máis posibilidade de renovar que outros, non por nada, senón porque teñen máis apoios galegos e as galegas, pois acaban de demostrar que apoian máis a uns partidos que apoian a outros.
Hai algúns con mellor tamén esos pon nerviosos. Nada máis. Remate, señor Balseiro, non se molestou ninguén. Turno de peche por 3 minutos para o señor Sixto Bermúdez. Totalmente de acordo con usted que a posición dos concellos é fundamental. Por eso, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico, recóllese a súa participación nestes episodios de loita contra a contaminación. Eu quero recordar aquí que a elaboración de un plan territorio ou de un plan local non ten por que supoñer ningún incremento de custo para os concellos, porque o único que queremos é saber se teñen medios e que poderían aportar, pero non quere decir que se lles vai a obligar a comprar barreiras, nin a comprar skimmers, nin a comprar material. Únicamente queremos saber pois se dispoñen de algo, se teñen camións, se teñen algún tractores ou teñen algunha maquinaria que poida ser utilizada no caso de ter que ter unha incidencia. Recordar tamén que a Comunidade Autónoma de Galicia, neste caso, é punteira a nivel nacional, non só nos medios que temos, que usted ben sabe que son, senón que incluso na elaboración destas normas, pois somos un referente a nivel nacional e, cando somos por algo positivo, pois é conveniente destacarlo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sixto Bermúdez. Antes de pasar á seguinte pregunta, que antes non fixen referencia,